máis enviounos hoxe, para hoxe, unhas pequeniñas palabras que vou pasar a ler agora, que din así: Estimadas compañeiras e compañeiros, amigas e amigos, sinte moito non poder acompañarvos físicamente, pero hoxe o meu pensamento está con todos e con todos vós, porque hoxe é un día grande para a miña parroquia de Ñacemento, terra de Vilariñas e Trapeiros, na que, como dixo un músico un día da Pascua, ao ver na fachada da igrexa de San Miguel de Pedra con unha balanza na man, un San Miguel de Pedra cunha balanza na man, manda carallo, aquí ata os santos teñen romana. Para min e para todos os que fomos nomeados trapeiros de honra, é un honor que este ano a Asociación Sociocultural da Beira de Soños elixira a Sara do Pazo para distinguila con este sinxelo pero digno recoñecemento, porque darlle a Sara é darlle un valor engadido a ese galardón que inspirou o noso máis grande poeta, Xosé María Díaz Castro, e foi o primeiro en recibilo de mans de Xosé Luís, neto de Pedro o Trapeiro, quen lle entregou a título póstumo ao seu amigo Alfonso Blanco Torrado o 18 de abril de 2015. Coñecín a Sara desde que teño acordo e na súa tenda do Pazo mercaba a miña nai as teas coas que me facía as camisas cando aínda non existían as da marca Ike, que facían en Asturias e que hoxe son pezas de museo. Alí mercaba tamén o lenzo para